Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradegaita. Novamente, Suso Bamonte volvernos deixar coa mel nos labios falando destes novos punteiros de PLA. Así que hoxe o que vamos a facer vai ser visitar a Suso Gestal no seu obradoiro para que nos explique un pouquinho máis sobre o PLA, os seus derivados e os seus punteiros. Ola Suso, que tal? Gracias por participar en Tradegaita. Boas. Bueno, vexo que estás aí uns punteiros. Explícame, de que están feitos esos punteiros? Pois mira, estes punteiros están feitos en PLA. O PLA é un polímero de orixe vegetal feito a base de almidón. Este tamén é de PLA, pero mesturado con madeira. As gaitas tamén que fago son deste material, as flotas traveseiras, case traballo todo con este material. Despois probei tamén con outros materiais de orixe fósil, pero non atopei nada mellor que con isto, e así ando con isto. Que ventaxes teñen estes materiais con respecto ás madeiras? Bueno, pois eu estes materiales vexo sobre todo tres ventaxas. A primeira é que este material estamos descubrindo que é moito máis estable que as madeiras, non lle afecta tanto a temperatura nin a humidade relativa, entón faino un material moi interesante. Despois, outra ventaxa que lle vexo é o precio, que ten un coste moito menor que os punteiros de madeira, fai un punteiro moito máis accesible a xente que quere comprar outras tonalidades ou que quere comprar unha gaita económica ou unha flauta económica para iniciarse. E despois vexolle outra ventaxa para min, que isto non o vexo só como unha ferramenta comercial, senón tamén o vexo como unha ferramenta de aprendizaxe. Con isto quero dicir que para min é moito máis fácil aprender como funciona o punteiro facendo probas aquí que gastando tempo e horas facendo en madeira. Entón, podo acercar moito máis os instrumentos ao músico, non ter aí un lote de tonalidades e que o músico se adapta a elas, senón eu poder adaptar o punteiro ao que me pide o músico. Por moito menos precio, obviamente, e facer probas hasta que cabre todo ben. Falábamos das ventaxas que pode ter con respecto á madeira, pero tamén pode ter algún inconveniente. Contame un pouco sobre eles. O inconveniente, seguro que hai algún máis, pero o inconveniente máis importante que lle vexo é que o interior queda bastante rugoso. É dicir, as tecnoloxías de impresión que hai hoxe en día, a resolución que sacan non é o suficientemente definida como para ter un interior liso como dos punteiros de madeira. Entonces, isto, teóricamente, a columna de aire que hai por dentro está recelle bastante, que haxa moita rugosidade dentro. Outra cousa é o que o oído humano é capaz de percibir, se é capaz de percibir que un punteiro estea moi rugoso por dentro ou estea completamente liso. Eso xa é outro tema que habrá que facer outro vídeo para ele. Pero é un inconveniente máis importante que vexo isto. Despois, seguro que hai algún máis, pero de momento non o descubrimos. Dime, aproximadamente, en que precio suelen estar un punteiro en do desas características e máis unha gaita? Pois mira, un punteiro en do feito en PLA normal anda sobre os 40 euros, despois se é en PLA mesturado con madeira anda en 80 e as gaitas a partir de 330. Xa con ronqueta, ademais leva un fol de burtés, un vestido e ainda incluso un estuche por fora. Bueno, vexo que tes aí un punteiro blanco, de outro color, pero ese ten algo especial. Contame que ten ese punteiro que o fai diferente. Nada, o punteiro é igual que o resto, que pasa que está impreso con un filamento fluorescente para, bueno, pois, se che acorda tocar pola noite, así que as persianas baixadas ou calquera cousa, ver onde ter os dedos, pero tampouco ten moito máis. Para rematar, simplemente me queda facervos unha pequena demostración cun punteiro feito en madeira, neste caso en granadillo, e outra con este punteiro feito en impresora 3D en PLA. Decir deste punteiro que sempre se recomenda non manipulalo por aquí cando sexe para xiralo, cando este na buxa da gaita, senón por esta zona arriba, e este recomendo con moita máis insistencia porque ao fin e ao cabo é un material feito con impresora 3D e é algo máis frágil que os punteiros de madeira, lóxicamente. Por outro lado, tamén decirvos
que o mellor que podedes facer, se queredes saber como é o punteiro, a todos os que me estades preguntando, tanto pola da gaita de pom como por o punteiro peleado ou incluso a gaita multibordón, é que vos pasedes polos obradoiros e que vos mesmos os provedes. Seguramente salgades con un debaixo do brazo para a vosa casa. E ata aquí o vídeo de hoxe. Se che gusta, dalle like, visita as nosas redes sociais, visita a nosa páxina web e, como sempre, vémonos no próximo vídeo.